Cada amencer pintaba un novo comezo, pero para Arthur, moitas veces destacaba un vello problema. O seu fillo, Leo, era brillante e cheo de espírito, aínda que posuía unha resolución pasaxeira. No momento en que unha tarefa se facía desafiante, o entusiasmo de Leo esvaeceríase rapidamente, substituído por un suspiro de rendición. Arthur añelaba inculcar en Leo a verdadeira esencia da perseveranza, non só a forza bruta, senón a resistencia intelixente. Unha tarde, Arthur levou a Leo ao seu desordenado estudo, unha habitación chea de estantes de libros altos e tesouros esquecidos. Sinalou un exquisito e bello compás de latón pousado na parte superior do estante, case tocando ao teito. Ese compás, meu fillo, declarou Arthur, era do teu bisavó. E teu, se o podes recuperar. O ese ollos de Leo ilumináronse, para logo apagarse rapidamente. O estante estaba imposiblemente alto, moito máis alá do seu alcance. A habitación era un labirinto de libros, caixas e mobles, o que facía que unha escaleira fose pouco práctica, incluso perigosa. Leo engrou o ceño, murmurando sobre a inxustiza de todo aquilo. Primeiro intentou estirándose, saltando inútilmente, os seus dedos rozándose ao aire. Despois, arrastrou un pequeno taburete, bambeándose precariamente, só para atopar o compás aínda a uns centímetros. Frustración ruíalle. Buscou un libro resistente para poñerse de pé, pero o chan era demasiado irregular. Incluso considerou un mango de vasoura longo e delgado, pero este só empurrou o compás máis para atrás, arriscando unha caída. «Imposible, papá», exclamou Leo, levantando as mans. Arthur, observando desde o seu sillón, simplemente sorriu suavemente. «Imposible, Leo, ou simplemente non o viu. Ás veces, a resposta non é alcanzar máis alto, senón ver de xeito diferente. Deixa de mirar, cara arriba, por un momento». Desalentado, Leo afundiuse nunha cadeira tipo pug, a súa mirada desviándose do impoñente estante e caótica habitación que o rodeaba. Seguiu as liñas do escritorio antigo, o patrón da alfombra, e entón, os seus ollos captaron algo peculiar. Ali, case invisible contra a madeira escura do estante de abaixo, había un fío delgado e escuro. Parecía desaparecer detrás dunha pila de libros. Seguindo o seu sutil camiño cos ollos, Leo decatouse de que se estendía ata arriba, sobre o estante superior, e estaba atado ao compás antigo. Arthur orquestrara esta elaborada montaxe. Cun repentino estalido de comprensión, Leo moveu coidadosamente os libros do estante inferior, revelando unha lonxitude do fío. Tirou suavemente del. O compás, en lugar de caer, deslizouse con graza cara adiante, inclinouse pola beira e aterrou suavemente sobre unha manta grosa e dobrada que Arthur colocara sutilmente no chan de antemán. Un gran sorriso estendeuse polo rostro de Leo. Non necesitara subir, só necesitara observar. Arthur achegouse, colleu o compás e entregoulle ao seu fillo radiante. Ves, Leo, a verdadeira perseveranza non sempre é sobre a forza bruta ou repetir os mesmos intentos errados máis alto. Trátase de dar un paso atrás, observar toda a paisaxe e identificar o problema real. O desafío non era a altura, era o camiño oculto, a solución intelixente. O ese maiores obstáculos da vida moitas veces non exixen máis esforzo na dirección incorrecta, senón unha nova perspectiva, un pensamento creativo. Ás veces, a mente máis persistente é a que sabe cando deixar de intentar forzar unha porta pechada e, en cambio, busca a chave. Leo agarrou o compás, unha lección gravada máis profundamente do que calquera charla podería transmitir. Que camiños ocultos están esperando por ti para descubrilos. Non te esforces máis, pensa con intelixencia. Se esta historia te inspirou a buscar novas solucións, danos un gústame e subscríbete a Nome da Canle para máis contos de sabedoría e triunfos inesperados. Comparte as túas propias historias de perseveranza intelixente nos comentarios de abaixo.